Bueno, pero como se nos ocurriu chegar a construir esta estructura? Pois isto é o que intentamos explicarvos mediante estes dous panéis, e o que vos van a explicar os vosos compañeiros. Todo partiu o ano pasado cando puxemos en marcha o proxecto Alixéirate. Se vos fixades en esta palabra, ten 3 letras en mayúscula, a L, o I e o X, que ven da palabra lixo. Alixéirate significa desprenderse de cousas, o sea, desprenderse do lixo que producimos día a día. Este era o obxectivo do proxecto que iniciamos o ano pasado, o sea, facer concienciar a toda a comunidade educativa sobre a xestión sostible do lixo que producimos día a día. Vale. Bueno, entonces, puxemos en marcha desde a Coordinación de Competencias Científico-Tecnolóxicas unha serie de actividades. Acordadesvos o ano pasado do fútbol chapas, acordadesvos das botellas, dos estoxos que fixamos con botellas, vale, todas esas actividades. Pois unha delas foi a recollida selectiva de lixo. Démonos conta de que un dos produtos que máis se recollía eran as botellas de auga, e decidimos facer algo con esas botellas. Entonces ocorrísenos facer un invernadoiro. Era un proxecto bastante ambicioso, porque para que un invernadoiro sexa funcional, ten que ter unha certa dimensión. Vale, que tedes un invernadoiro de 3 metros por 2 metros. Vale. E iso leva consigo conseguir moitísimas botellas. Xa vos contarán despois os vosos compañeros de segundo da ESO cantas botellas prepararon. Pero colocadas, aquí hai 2.240 botellas. Vale, prepararon moitísimas máis. Ademais, non nos valía calquer botella. Tiña que ser unha botella de un modelo determinado. Xa vos dirán que modelo e por que escolleron ese modelo. Fixemos o proxecto e vimos, decatámonos de que encaixaba moi ben nun programa de educación medioambiental de Voz Natura. Presentamos o proxecto e aprobóusenos, e iso permitiu-nos financiar boa parte desta estructura. Puxémonos en marcha. Había que dar a conocer o que queríamos facer. Entonces, os alumnos de cuarto da ESO, os vosos compañeros de cuarto, fixeron estes cartéis tan chulos que vedes aquí. Estos solamente son 2, fixeron moitos máis, para reclamar a recollida de botellas de plástico, para que a xente colaborara na recollida de botellas de plástico. Falamos cos hosteleiros da zona, e dixemos antes que había 2.240 botellas colocadas. En función da previsión que tiñamos das botellas que necesitamos e de como iba a recollida, pensamos que isto iba a se alargar moito no tempo. Entonces, buscamos outras fontes de botellas. Falamos en Lugo con os hosteleiros de Lugo, e en concreto, estes dous bares, a Pittsburgh e o Galeón, foron os que aportaron a maior parte das botellas que vedes aí. Chegaban as botellas, estalou a pandemia, e había que deixalas en cuarentena. Entón non podíamos preparalas xusto cando chegaban. Os de segundo da ESO encargáronse de preparar todas as botellas que vedes aí e moitas máis que están aí almacenadas encima do ximnasio. Ao mesmo tempo que recibimos as botellas, teníamos que darlle xeito á estrutura. Entonces, falamos en Lugo coa empresa Tecman e axudounos a deseñar o invernadoiro e a construir a estrutura. Aportou todos os materiais e os alumnos de FP Básica foron os encargados da montaxe do invernadoiro. Los alumnos de FP Básica fuimos los encargados del montaje de la estructura del invernadero. Como ya han comentado antes, recibimos el material de la empresa Techman, que vino en 4 partes, la estructura del invernadero. La parte delantera, la parte trasera, los laterales y el tejado. La parte delantera y la trasera vienen ya acabadas. La parte delantera trae una puerta para acceder al invernadero. Primero lo que deberíamos hacer era asegurar la estructura al suelo para evitar que el aire la volcara. El montaje se realizó siguiendo las instrucciones de segundo de ESO, que en la opción 3, que podedelo ver aquí nas instruccións de segundo de ESO,
que consiste en echar hormigón en un agujero y después soldamos unas platinas a las patas del invernadero con esa máquina y después hicimos unos agujeros para meter unos tornillos que las platinas que he comentado antes llevan 4 agujeros que encajan con los tornillos que van atornillados al cimiento o hormigón, que son estos tornillos que se llaman MTA 10x120. Para unir la parte delantera y la parte trasera usamos unos tornillos y unas arandelas que evita que se despegue la parte delantera y la parte trasera, todo unido por un hierro que vino de la empresa Techman. También cubrimos el tejado, lo cubrimos con policarbonato reticulado, que soldamos unas platinas a la malla del tejado para después atornillarlas con unos tornillos autorroscantes. Con el sobrante del policarbonato revestimos la parte delantera y la parte trasera, que quedaba un agujero para que pasase el aire, y así lo tapamos para que no pasase el aire y cumpliera con el efecto del invernadero. Esta fue nuestra labor y ahora damos paso al segundo de eso. Bos días, os alumnos de segundo de ESO encargámonos da preparación de botellas para cerrar os laterais do invernadoiro. Esta labor ocupounos a maior parte do curso pasado e parte deste, xa que preparamos máis de 2.500 botellas por se sufren desperfectos. Como dixemos antes, as botellas son deste tipo. Son de cabreiro A e coas paredes planas para que deixen escapar o menor calor posible. Un invernadoiro ten que recibir a maior parte de calor posible, polo tanto, halles que sacar as etiquetas para que deixen filtrar a luz. As botellas van inseridas en barras metálicas, así. As botellas levan diferentes cortes según a posición na que vayan. A inferior, só lle tivemos que facer un burato aquí no cu coa serra de coroa, para que así poida ser inserida na barra. A do medio, solo lle tivemos que cortar o cu para que encaixe con as outras botellas. Así. E a superior, aparte de facerlle un furado no cu como a serra de coroa como a inferior, tivémoslle que cortar o pescozo para que vaya ao revés das outras. Así. E así forman unha columna. Aquí rematou a nosa labor de preparación de botellas e agora deixámosvos con cuarto de ESO. Vamos vos facer unha demostración de como puxamos as paredes. Primeiro, John,
Collía unha das barras e a metía por arriba. Logo poñíamos unha botella que lle chamábamos de principio e logo contábamos desde 6 das normales hasta baixo. Ao chegar a baixo poñíamos unha que lle chamábamos de final, que é a que van explicar o Romi antes, unha que non ten nada cortado, só ten un buraco por abaixo. Como vedes, agora estaban facendo bastante ben. Ben, pois o alumnado de cuarto de ESO que cursamos tecnoloxía encargámonos de sensorizar o invernadoiro. O obxectivo de sensorizalo era poder medir as diferentes variables medioambientais, como podía ser tanto a temperatura como a humidade. Para iso, os resultados, no caso de que se cumplise o efecto invernadoiro, sería que a temperatura fose maior dentro do invernadoiro que fora e a humidade fora menor. Nestas gráficas que podedes ver aquí, a de arriba sería a temperatura, a de baixo a humidade, e como podedes ver, a temperatura sempre está entre uns 4 e 7 grados por riba no interior do invernadoiro. Para poder medir, fixemos unha montaxe basada nesta placa, que é unha placa electrónica que recibe o nome de Arduino, e contén un microcontrolador reprogramable. A cal vai ir unida por uns cables Dupont a unha placa protoboard, non? Que nos permitiría poder facer as conexións sen ter que soldar os diferentes hardwares. Para eso utilizamos hardwares todos de uso libre, como pode ser esta pantalla LCD, non? Que nos permite ver os datos que mida o sensor dunha forma visible e moi sinxela. O propio sensor, que aparte da temperatura e da humidade tamén é capaz de medir a presión atmosférica. Este modelo sería concretamente o BMP 280. E pois tamén teríamos un potenciómetro, o cal permítenos graduar o brillo da pantalla. E ben, como podedes ver aquí nesta caixa ou na seguinte fotografía, estaría a montaxe completa. A función da caixa sería simplemente protexela, igual que o seguinte cóbado de plástico, que sería para evitar que o sensor sufrise daños. E, bueno, todo eso irá conectado por un cable USB a unha batería externa. Para que todo funcione correctamente hay que añadir una programación al microcontrolador. Cada componente tiene su propia programación y luego hay que combinarlas para que todo funcione en conjunto. Para asegurar el correcto funcionamiento, antes del montaje hicimos pruebas de conexión y programación en el simulador Tinkercad. La lengua utilizada para programar Arduino es de C++ y se puede ver aquí el resultado de la programación. El mismo cable que sirve para alimentar eléctricamente el circuito también sirve para cargar el código en el microcontrolador. Puede reprogramarse y volver a cargar las veces que se quiera. El montaje ya estaría hecho, solo quedaría ponerse a medir las variantes ambientais, como podemos ver agora mesmo. O sensor está medindo ...23 grados... 30% de humedad. Deixémolo un tempo de 10 minutos aproximadamente, tanto no exterior como en el interior, y así podemos comprobar los datos. Os alumnos de Ciencias Aplicadas imos vos explicar o análise que fixemos do solo, para saber se é válido para cultivar nel ou non. O solo é a superficie sólida da costa terrestre. Está dividido en diferentes capas, denominadas horizontes. Hai 4 tipos de horizontes: o cero, o A, o B e o C. O cero é o horizonte no cal viven os animais e as plantas. No B é o que está composto por materia orgánica. O C é o que está composto por minerais. Vale.
O sol é moi importante, xa que é o que nos alimenta, o que construímos as nosas vivendas, por iso é tan importante, porque é onde vivimos. Fixemos unha toma de mostra. Para iso fixemos uns cadros de mostreo de 30 por 30. E collimos 2 mostras dentro do invernadoiro e unha fora. Cando as collimos dimos conta que a de fora tiña máis vegetación que a de dentro. Iso pode ser debido a que fixemos ao facer o invernadoiro, pois pisamos aí máis e pois ten menos vegetación. Collimos unha mostra inalterada que foi con cilindro. Con cilindro de latas de conserva. E unha bolsa, unha mostra alterada que foi con unha bolsa de hermética. Tamén analizamos a pedregosidade, que para iso poñemos nunha bandexa a mostra da terra. Logo deixámoslo secar durante varios días. Despois tamizámola, e a tamizala, pois, para baixo quedaba terra fina e arriba quedaron os elementos grosos. Despois, ao pisala, cunha expresión matemática, deunos un 56% de pedregosidade. Textura do solo. A textura fai referencia á cantidade e tamaño das sustancias que posúen areas, limos e arxilas. Na primeira parte, collemos terra e engadimos auga formando unha masa, moldeámolo e facemos un círculo. Por outra parte, collemos unha porción do solo e deixase secar uns días. Despois, tamizamos e a terra fina botámola nunha botella e engadimos auga e deixamos repousar 24 horas. Ao final disto, calculamos e así sabemos que o solo do invernadoiro ten un 38,76% de areas, un 0,77% de limos e un 66,82% de arxilas. Cantidade de aire, que é? Pois é o volume de aire que hai na terra, que serve para que os animais e a vegetación esteñan vivos. Collemos mostra do solo cun cilindro para non manipular a terra. Anotamos o volume inicial e o volume final logo de botarlle auga. Utilizando esa fórmula, sabemos que a media da cantidade de aire é dun 28,18%. Determinación do pH. O pH serve para medir a acidez e para indicar a fertilidade da terra. Un pH óptimo sería dun 7,5 aproximadamente. Nun vaso mesturamos auga con terra e deixámola repousar. Introducimos un papel que indica o pH e así sabemos que o solo é lixeiramente ácido xa que o seu pH é 6. Presenza da materia orgánica. A materia orgánica do solo fai referencia a todos aqueles componentes que proceden aos seres vivos e influen nas súas características físicas, químicas e biolóxicas. Colócase un pouco de mostra no solo, engádese unhas gotas de auga oxigenada, produce un burbulleo por liberación de oxígeno. O burbulleo foi moi pouco intenso, é dicir, que posee pouca materia orgánica. Presenza de carbonatos. Tamén analizamos a presenza de carbonatos, que son un dos nutrientes das plantas. Os carbonatos son un dos componentes sólidos do solo. Colócase unha pouca de mostra sobre o vidrio de reloxo. Despois engádese unha disolución de ácido clorídrico. Para eso producese un burbullo por liberación de dióxido de carbono. En este experimento non vimos ningún burbullo, é dicir, que había ausencia de carbonatos. Presenza de sulfatos solubles. Os sulfatos solubles son outros dos nutrientes para que crezcan as plantas. Para eso colocamos un pouco de mostra nun tubo de ensaio. Engadimos auga, axitámoslo e filtrámoslo. Engadimoslle no filtrar unhas gotas de cloruro de bario, que reacciona co sulfato producindo un precipitado, que o enturbia. Aquí nesta foto podemos ver que o precipitado foi moi pequeno, é dicir, que tamén había a cantidade de sulfato soluble era moi pequena. A humidade relativa é a cantidade de auga que hai no solo do invernadoiro expresada en porcentaxe, neste caso.
Para calculala, collimos unha mostra e pesámola recién collida, deixámola secar durante varios días e volvímola a pesar. Empregando unha fórmula matemática, deunos a humidade relativa e deunos un 14,54%. A densidade aparente, que é a relación que hai entre a masa e o volume. Para calculalo, collemos unha mostra inalterada con unha lata de conserva de forma cilíndrica de 2,5 centímetros de diámetro e 8 centímetros de alto. Deixámolo secar durante varios días e despois tamizámolo e pesámolo. Empregando unha fórmula matemática de unos 0,68 gramos partido de centímetros cúbicos. A capacidade de infiltración é o proceso polo cal a auga atravesa a superficie do solo. Collemos unha pequena mostra de solo e despois engadimos 100 ml de auga. Esperamos 5, 10 e 15 minutos. Como podedes ver nesta gráfica, a maior parte da infiltración fíxose nos primeiros 5 minutos. Entón, podemos dicir que a capacidade de infiltración deste solo é moi elevada. E a capacidade de retención de nutrientes. Tomamos unha pequena mostra de solo, despois engádese sulfato de cobre de cor azul. Esperamos a que traspase esa mostra de solo. Se segue sendo da mesma cor, iso quere dicir que a retención de nutrientes deste solo é moi escasa. As conclusións. Moitas das características que analizamos e os resultados coinciden cos solos de Galicia. Por exemplo, o pH, a unidade relativa, etc. Por outra banda, a perigosidade do solo deste invernadoiro é moi elevada, o que lle resta calidade de cultivo. A materia orgánica é moi escasa, tamén os nutrientes avaliados. Isto pode explicarse pola elevada filtración e a baixa retención que observamos. Os conxuntos dos resultados demostran que a calidade do solo do invernadoiro é suficiente para manter especies vegetais pouco exixentes, pero insuficiente para establecer un cultivo con maiores requerimentos nutricionais. O invernadoiro está construído, pero o invernadoiro sirve para experimentar. O sea, que ahora falta que nos próximos cursos experimentemos aquí o maior parte do tempo posible. Vale.